Pois moitas gracias a Gerardo polo seu traballo coa Espada de Mouras. Temos aquí a Alexandra, que é a xerente do Consorcio de Turismo da Ribeira Sacra. Pola mañá contamos coa presencia de Nenusa. E Nenusa e Alexandra son dúas das persoas máis importantes para que para o ano que ven sexamos patrimonio da humanidade e, sobre todo, que tamén agora mesmo que San Xoán de Río e Ribeira Sacra, a Espada de Mouras sexa un dos patrimonios que podan a visitar os millóns de persoas que nos virán a ver. E ora, como falábamos, ben Miguel, que che toca falar a ti, vai falar do Val do Navea, o primer paisaxe protegido de Galicia, e unha das cousas moi importantes, 1967 aparece a espada, 50 e pico, 60 anos despois de que nadie lle dera importancia ni nada, esta persona foi coa que empezamos a traballar para volver a pola en valor. Entonces, xa o deixo aquí para que nos explique, e non lle vou facer ningún spoiler porque o único que che digo é... Sí. 15 minutos. Bueno, a primeira mostra de boa vontade que eu non trouxe en presentación precisamente porque xa vin que eso dos 15 minutos xa era un toque de atención, sobre todo para a xente como a min que fala demasiado. De todas as maneiras, estas presentacións que vin xa son moito mellores que a que eu hubiera podido facer. De feito, estou moi contento de estar diante da de Xerardo, porque eu basicamente o que vou a facer é falar da trastienda, non deste proxecto no que eu non participei, pero sí como na trastienda simbólica de todo este asunto. O primeiro que quero decir, polo tema do tempo tan escaso que temos, máis que suficiente, por outro lado, é que, sí, sin lugar a dúbidas, como os compañeiros, os expertos e os especialistas que están aquí certifican, e moitos outros que poderíamos traer e que poderían certificar tamén, sin ningún xénero de dúbidas, hai vimbios dabondo para facer un gran cesto. Hai material máis que suficiente. Temos moito máis que un contexto cultural, e que un contexto material, e que un contexto simbólico, que un conxunto de contidos, e con isto voume achegando ao núcleo da miña intervención, hai moito máis que un bo conxunto de contidos. Temos un conxunto de contidos culturais de primeira magnitude, e un conxunto de contidos culturais de primeira magnitude é unha industria en sí mesmo, no amplo sentido da palabra industria. Entón, primeira idea que quero transmitir, o significado de todo isto é un significado económico positivo. O desenvolvemento relacionado con este tipo de cuestións, como as de este extraordinario, fantástico desenvolvemento que fixeron os nosos camaradas e hasta compatriotas portugueses, é explicarnos a todo o conxunto da sociedade que sí que hai argumentos máis que de sobra para poñerse a traballar nestas cuestións. E a segunda idea que quero transmitir é que o fundamental é ter un bo plan. Levamos toda a mañá falando desa idea. Hai que ter un bo plan. Mellor que ningunha iniciativa illada ou que ningunha iniciativa cortoplacista ou que ningunha iniciativa de ningunha clase, o mellor é tramar entre todos. E cando digo entre todos, digo a sociedade civil, non só os técnicos e os especialistas e os gurús deste tipo de cuestións, sino entre toda a sociedade involucrada, un plan para, gastando a nosa propia cultura e realizando desenvolvementos locais de un tema, vamos a chamarlle universal, no sentido de que é europeo, podemos sair da situación na que estamos. Porque a terceira idea que quero transmitir é esa. A situación na que estamos, hai que dicilo alto e claro, é mala. Poucas veces se di. Parece que falamos de que hai que solucionar. Pero hai que solucionar o qué? Pois hai que solucionar o declive catastrófico no que estamos. Un declive demográfico e un declive, en xeral, de as oportunidades para que a poboación siga asentada e posicionada e poida desenvolverse no seu propio territorio. Ben, pois, efectivamente, dificilmente a territorios como este vai a vir a instalarse unha gran factoría que produza avións ou que produza... Non é necesario
temos un sector primario aí afora que habería que poñer os medios para que volva a ser o gran motor económico de toda a cuestión, e temos un patrimonio, eso que chamamos un patrimonio cultural. Poderíamos facer un congreso inteiro para intentar averiguar que é eso do patrimonio cultural, pero temos un conxunto de materiais e de recursos que en moitas outras partes teñen dado ríos de cuartos e, polo tanto, ríos de oportunidades. E aquí trátase de empezar por cuestións razoables, por cuestións que van moito máis aló da mera construción de contidos culturais a partir de la nada, senón que serían poñer a traballar o contexto arqueolóxico, antropolóxico, económico, desde os aspectos máis micro como a etnobotánica. Estamos nunha zona onde a cuestión etnobotánica é inmensamente rica e está viva. Decir, nesta zona nosa, decir palabras como muruxa e outros, ou choupís, ou un montón de aproveitamentos que son endemismos simbólicos e culturais propios da zona, significa falar de desenvolvemento económico. Vou poñer un exemplo desto que acabo de dicir rápido, e é que unha coñecida triloxía novelesca dunha escritora precisamente próxima a esta zona da Ribeira Sacra, pero esa triloxía está situada en outras montañas nos Pirineos, me parece que é, pois hai un detalle que aparece nesa novela. Ese detalle é unhas galletas que se consumían ali en aquela zona. Bueno, esas galletas son a mesma receita, só que aquí en vez de forma de galleta ten forma XXL, forma de torta de chicharrós nosa desta zona. Bueno, pois ao redor simplemente dese elemento cultural, alá a confección desa triloxía novelesca desembocou en que aquelas panaderías, antes saliron as panaderías italianas tamén, bueno, pois aquelas panaderías que xa esqueceran a maneira, pois volveran a reactivarse e volveran a vender eso. Bueno, eso mellor deu 2 ou 3 postos de traballo, non o sei, pero sei que deu postos de traballo. Así que a cuarta mensaxe que quero dicir é esa, que quero transmitir é que os contidos culturais valen cuartos e que os responsables, os administradores e tamén os propietarios deses contidos culturais somos todos nós, porque son natural da zona. Somos todos os involucrados. E cando digo todos, somos toda esta comunidade. E que a través, quinta e última idea, a través de elementos como este extraordinario elemento cultural, este extraordinario símbolo da mobilidade e do intercambio entre os povos de Europa, a través de elementos como este, estamos unidos nunha rede que ten algo excepcional, que é que a través de todas esas pequenas cousas que nos diferencian, a través desas diferencias, desas singularidades ou de versións orixinais de un tema común, e é un paradoxo, unha versión orixinal, parece que é unha cousa paradóxica, pero no fondo non o é. A través deso estamos xunguidos, estamos unidos nunha rede de coñecemento e, polo tanto, somos máis fortes, precisamente non porque sexamos únicos e exclusivos, non, xusto polo contrario, xusto porque a espada de Mouroás é unha entre moitas, iso é o que a fai extraordinaria, porque para comprender o conxunto que significou naquela altura de hai 3.000 e pico anos a fabricación daquela moda, porque foi unha moda que durou un século e medio, pouco máis, e despois as espadas empezaron a facerse de outra maneira, e antes fixeronse de outra maneira, eran como as modas da moda de hoxe en día. Pois a través dese tipo de inmersión en redes das que participamos neses contidos, nós, esta zona na que estamos hoxe, somos imprescindibles para a comprensión do conxunto. Así que o que nos fai máis fortes é precisamente que a espada de Mouroás e todo o que vai con ela, porque a espada de Mouroás, como moi ben dixo Xerardo, é apenas a punta dun iceberg de contidos culturais. A espada de Mouroás o que está dicindo
e que, se fose única en Europa, sería unha anécdota. Pero como forma parte dun conxunto, está dando conta de que 1000 anos antes de Roma, aquí xa había unha comunidade de xente que circulaba para arriba e para baixo por todo o continente, levando ideas, comunicándose, polo tanto, falarían linguas que eran compatibles, como hoxe mesmo estamos demostrando todos os que estamos falando aquí, compartían unha visión do mundo compatible, tiñan un contexto. Así que a análise, o estudo e a investigación do contexto da espada de Mouroás é unha potencia económica directa, obxectiva, non subxectiva, e que se pode poñer en práctica, se pode poñer en marcha cun esforzo inicial pequeno. De feito, sería moito mellor que o esforzo inicial para vencer esa inercia de tantas décadas fose de menos a máis. Moitas grazas.